Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. Boas e benvido todo mundo a Infiltrados, onde desenmascararemos esas palabras díscolas que sempre nos queren levar a engano por seren formalmente iguais ou moi semellantes, tanto en galego como en castelán, pero cuxo significado ten distintos matices en cada lingua. Os infiltrados que descubrimos hoxe son escoba, tutear e musgo. Como de seguro sabedes, en castelán, unha escoba é ese utensilio que non falta nas casas de ninguén da nosa audiencia, porque sonche persoas moi limpiñas e que serve para barrer o pó. O pó, non polvo, lembrades? Porén, en galego non utilizamos escoba, non porque non barramos as nosas casas, senón porque nos barremos con vasoira. E isto, seguramente xa o sabías, pero igual o que non sabías é que en galego sí podemos utilizar a palabra escoba, pero só para referirnos ao coñecido xogo de naipes, no que se levas os setes e os ouros, tes moito feito. Por certo, que falando de naipes, a palabra tutear non aparece en ningún dicionario de galego, pero se aparecese non podería significar outra cousa que xogar o tute, célebre xogo do que en Galicia temos grandes campións. Polo menos, no bar o que vou, todos presumen de selo, e danse uns aires que parece que os tiveras que tratar de vostede. Eu os trato de ti, porque son amigos, pero non os tuteo, porque a min non me gusta xogar as cartas. E diredes, claro, non os tuteas porque en galego non existe o pronome tú, que se di ti. Entón, se non os tuteo, que o que fago cando lles trato de ti? Os titeo? Pois non, os atúo. Efectivamente, en galego temos o verbo atuar, que significa xustamente iso, tratar de ti. Ollo, atuar con A-T, non confundir con actuar, que é o que fan as actrices e os actores. Para rematar, a palabra musgo serve en castelán para nomear esa clase de planta tan peculiar que medra abundantemente en lugares sombríos, cubrindo as pedras, as árbores, o chan e todo o que se lle pon por diante. Porén, esa planta en galego non recibe o nome de musgo, senón carriza ou mofo. A palabra musgo, ou musga en feminino, significa en galego persoa que ten os ollos semipechados, sexa polo sono, que non soño, ou por algún problema visual. E con isto rematamos, desexándolles que sexan moi felices ou, se me permitides, que vos atúe, desexándovos que sexades moi felices. Eu vou dormir unha sesta, que ando algo musga. Até a próxima! Galegotrón. Microclases de galego ultra enxebre pros oídos máis exixentes. La nueva configuración del campo magnético debida a elevar al cubo la ecuación en el positrón provocó una explosión muy interesante. E agora, en galego. La nueva configuración del campo magnético. A nova configuración da leira magnética debida a elevar al cubo la ecuación en el positrón que se deu ao subir o caldeiro a ecuación no positrón provocou unha explosión moi interesante. Amarrou un petardo que mandou chover na Habana. A nova configuración da leira magnética que se deu ao subir o caldeiro a ecuación no positrón amarrou un petardo que mandou chover na Habana. Galegotrón. Segue os nosos consellos e rematarás falando galego como aos dobradores da TVG. Iso é bo ou malo? Está calado. A outra historia de Galicia. Continuando a historia do tal Pepitus.
Posuído pola emoción ante a posibilidade do ansiado ascenso, o lesionario Pepitus sae zoupando para o campamentum o lombo do seu cabalo, a comunicar a achádega aos seus superiores, tan precipitadamente que trabuca o camiño e termina perdido polos montes do Courel. Pronto se fará de noite, e o meu cabalo non pode dar un paso máis. Quizáis debería pensar en acampar, e pola mañá buscarei a saída deste condenado monte. Diaño, estou exhausto. Seguro que algo de auga fresquiña non me ia facer mal. Así que o noso lesionario achégase a carón do río e enche de auga seu casco de centurión para saciar a súa sede. Pero que demo ten esta auga auga, Pepitus, incrédulus, comproba que a auga irradia un brillo especial que él xa vira noutras ocasións. E din que o berro que pegou nese intre puidos escoitar dende Bonfortem de Lemus ate o Bierzus. Aurio! Non era para menos. Se había algo que facía tolear os romanos, era o ouro. Disco César aquel tiña un feixe de débedas como consecuencia da súa desmedida afección polas carreiras de cuadrigas, polo que as aportacións de ouro sempre eran ben recibidas no erarium do Imperio. Pepitus xa non tiña dúbida de que aquel ascenso ía ser seu. Se cadra o mesmísimo César agasallaría o en persoa. Coa emoción esqueceuse da sede, de acampar, do cabalo e de todo. E saiu correndo a contar aquilo como se fuxira dunha pantasma. Que din que tanto corría que o do grego aquel da batalla de Maratón quedaba en cousa de risa. Un par de días despois, os enxeñeiros romanos xa discuten como extraer o ouro do río. Hai que ter en conta o que din os aborixes. E que iso tan interesante que din eses barbari, Maximus Precavidus? Din algo así como o sil leva a auga, o miñus a fama. E que carallum significa iso? Cremos que queren dicir que o fluvium é demasiado caudalosus para extraer todo o aurium. E entón, outro dos enxeñeiros que era romano do mesmo Bilbao, espeta. Pois reventemos os montes como fixemos en Ponferratus. Ou mellor aínda, para non repetirnos faremos un buratus no montem, para desviar o cursus do fluvium. Pero, con todos os respectos, dominus de Bilbadus, como diaño imos furar o monte? Con moreas de escravos, obviamente. Pois abofé que estes romanos non ían de farol. Os teimudos deles fixeron o condenado buratus, desviaron o fluvium e levaron todo o aurium. E inda hoxe a aquel lugar o seguen a chamar o Monte Furado. E non pararon aí. Seguiron cara ao norte, cara ao sur e cara ao leste, desviando fluviums, facendo escravos aquí e acolá, e rapiñando aurium ata que non quedou ningunha pebida en toda Galaecia. De feito, daquel ouro, o único que deixaron foi o nome da cidade de Ourense, por riba con retranca. Pero non só levaron o ouro, tamén levaron por diante a todos os que atoparon na súa andaina ata exterminar, tristemente, a toda a poboación castresa. En fin, compre dicir que son uns poucos séculos despois os romanos foron a súa vez exterminados. Merecido tiñan. Así que se foda. E seguro que queredes saber se o noso lesionario Pepitus acadou o seu ascenso. Pois non. Ou sí, segundo se mire. O mérito do ouro, como adoita suceder, levoulo todo o seu superior inmediato. Pero a súa fazaña non pasou desapercibida para os seus compañeiros de centuria, que de entón en diante chamaronlle Pepitus o Pepitas. Cousa que non sabemos se pode considerar un ascenso ou non, pero que a él, o que sería él, lo lle fixo na diña de graza. Chegamos a Isto como era, a sección de Isto é galego, na que resolvemos as dúbidas máis comuns da nosa lingua. Pois mira que ben, porque a min ocorreuseme unha este fin de semana. Quererás dicir esta fin de semana. Iso se trata precisamente. Nunca lembro se é o fin de semana ou a fin de semana. Así que teño que quedar con todo o mundo os días laborables para que non se me note que non o sei. Escoita, é moi doado. A fin refírese a acabamento, a remate. Por exemplo, a fin do día, a fin de semana, a fin das clases, a fin do camiño. E o fin refírese a finalidade, a obxectivo. Por exemplo, iso que din de o fin xustifica os medios. Ou tamén, o fin de resolver esta dúbida é
que poida quedar cos colegas a fin de semana. Ben, pois xa o tes. Pero non sei se o lembrarei de aquí a un cacho. Quizáis te axude pensar que a fin é de acabamento, a fin acabamento, e o fin é de obxectivo, o fin obxectivo. Xeñal, xa non se me vai esquecer nunca. Por certo, quedamos a fin de semana? Ui, non podo, que tal o martes? Chámome Rebeca Máquina e ando á procura dunha perigosa sociedade secreta que pervirte a mente das persoas dende a alta idade media, os contadores de historias. Fomentan perigosos valores como a imaginación e o coñecemento, empregando para elo a ferramenta da lectura. Os poderes remotos elixíronme para atopalos, identificar a súa obra e destruíla. Estas son as miñas aventuras. A senda de Merlín. Cheguei a Mondoñedo. Hai brétema e as campás non deixan de soar. É un mal síntoma desta climatoloxía. Cando hai mal tempo, a xente dalle por ler e pensar. Os meus espías falaronme de que hai uns anos pululaba por aquí un tal Álvaro Cunqueiro, un contador de historias que figura dende hai moitos anos na nosa lista dos máis buscados por exercer, ademais da literatura, o xornalismo. Tive a impresión de velo nun banco dunha praciña. Acheguei-me por detrás e propineille o meu mellor golpe de karate. Ah! Fracturei dous dedos, porque era unha estatua de bronce. Outra vez burlada polos contadores. Cunqueiro morreu nos 80, co que de novo temos que lidar ca obra inmortal dun finado. Caeu nas miñas mans unha edición orixinal de Merlín e Familia. Nese libro, un servente do mago Merlín chamado Felipe de Amancia conta as aventuras que lle aconteceron co seu señor na lexendaria terra de Miranda. O emprego reiterado do humor e a fantasía fixérono unha obra moi popular e teño que recoñecer que por máis que me resistín, incluso eu sorrín algunhas veces. Maldición. Conclusión. Autor e obra, imposibles de contrarrestar. Os personaxes teñen demasiado peso para ser ridiculizados ou desvirtuados. A estatua de Cunqueiro da Praza de España de Mondoñedo resiste notablemente o karate. Expediente arquivado. Ata aquí este novo capítulo de Isto é Galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra, se cadra. Sempre dinde os galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Home, se cadra. É que depende. É de que vai depender? Pois é porque dices.